Ola, outra vez, outra semana máis, xuntos vostedes e máis eu, en O Fío do Retrato. E aquí non nos visitan personaxes, senón persoas reais que tecen unha conversación sinceira. Persoas que de outro xeito non saberíamos delas. Da miña infancia teño recordos moi felices. É o máis bonito que hai. Ter un fillo máis bonito que hai. Que se fixo o barco dentro do taller e cando foron a sacalo non salía pola porta. Ai. Hoxe non puiden resistirme a ter comigo este pequeno símbolo do noso programa que nos acompaña semana tras semana, igual que vostedes. E todo para retratar a unha loitadora, a unha muller que traballa nun mundo de homes no sector da mineiro metalurxia. Achegámonos ata Vigo, a cidade onde reside Milagros Perelló. E ali, en Vigo, cidade bonita onde a Xaxa, lembrounos e contounos como foron os seus inicios no seu traballo hai xa máis ou menos 30 anos. A Anxo está xa a falar con ela e a compartir proxectos nos que soñar. Hai quen di, e non sen razón, que os tempos que vivimos son os tempos dunha revolución silenciosa. Unha revolución que atinxe as mentes antes que as propiedades, que consegue modificar leis e costumes sen arrebatar o poder nin provocar disturbios. A revolución feminista. Froito dela son as novas xeracións de mulleres que tiveron, o mesmo que os homes, que readaptar o seu rol, o papel xogado nas sociedades precedentes, e nas que a subordinación e a suxeición ao modelo patriarcal eran a base do seu comportamento. A disolución deses roles de antano vai en paralelo coa aparición de novos tipos de muller. Mulleres traballadoras, emprendedoras, separadas, soas, e que non por iso renunciaron a formar unha familia. Entre esa lexión de novas damas encóntrase Milagros Perelló Rei. O relato da súa vida pode servir como espello no que tantos outros e outras nos contemplemos. Obreira desde os 15 anos, alternando os máis diversos oficios, cun matrimonio disolto do que conserva 2 fillos, unha hipoteca por pagar e agora mesmo sen traballo, a súa é unha historia contemporánea, a historia da loita e da abnegación por facérmonos un lugar no mundo. Milagros, ao pouco tempo de nacer aquí en Vigo, na cidade onde casi sempre viviches, fuches a un barco. Empezaste a navegar de moi nova. Que barco era ese? O barco de Valdeorras. O barco de Valdeorras. O barco de Valdeorras. Cales eran as imaxes que tes de cando un pouco abres os ollos e recordas aqueles tempos de nena no barco de Valdeorras? Teño recordos de veciños, de moitos veciños. O meu pai era un home moi afable, moi amigo das reunións, dos cánticos, e encantaba cantar e facer amistades nos bares. Cal era a canción que te acordas de que cantaba teu pai? Non me acordo así agora mesmo. Catro vellos mariñeiros? Non, meu pai era cantante de habaneras. De habaneras? De habaneras e de música de coral. Meu pai cantou nunha coral, sí. Na coral viguesa que lle chamaban aquí. Con todo isto, pois no barco de Valdeorras sempre tiñamos ambiente. Eu recordo
sempre con amigos, meus pais, e sempre... E eu recordo de andar sempre de colo en colo, iso sempre me acordo, dun veciño que tiñamos ali, que sempre me viñan a buscar para levar a casa. E recordo as festas, recordo os invernos, recordo as nevadas, as tormentas, o río. E cando estás nese tempo que viches hasta os 8 anos no barco, que personas que tiñas na túa familia ou así te marcaron un pouco? A túa nai, o teu pai, os teus irmáns? Cantos irmáns eras? Daquela era eu sola. Eras sola, cando viste no barco. Sí. Que medos tiñas daquela no barco? O sea, viviches unha infancia ali sempre moi feliz, non tes así ningún recordo negativo de algún medo que tuveras de pequena? Non. O sea, mirabas para diante, non... Non, teño recordos felices, sí, o do barco Valdeorras, sí. Despois, xa os veranos viñan para a xunta da miña abuela que estaba aquí, en Vigo. Da miña infancia teño recordos moi felices. Ves a Vigo e para ti supuxo unha ruptura grande, rachaches un pouco cos teus xogos de infancia ou chegaches animada tamén? Non recordo esa sensación de cambio, porque eu son das Travesas. As Travesas naquel tempo era un barrio pecarrecho. Vivíamos nun barrio que lle chamaban o barrio dos Ángeles, que todavía hai un cachiño. E o ambiente era o mismo, os nenos xogábamos na rúa, xogábamos nos campos que estaban alrededor da casa. As Travesas era como un pobo pequeniño, era un barrio das Travesas, porque nós, cando viñamos ao centro, decíamos, vamos a Vigo. Era como, sabes, estar no pobo, estar no barrio. O sea, non supuxo un grande cambio. Que recordos ter da escola de monxas? Eran boas as monxas contigo? Sí, pero era pequena daquela. Bueno, foi cando vin do barco a primeira escola, a infantil. Teño recordos de xogos, de que as monxas cando facían os ejercicios espirituales nos botaban ali a un bosque que había ali, onde está Povisa, toda esa zona, era un bosque grandísimo que lle chamaban o Cuco. O Cuco. E ali que facíades no bosque? Como estaban nos ejercicios espirituales, ou así, nos levaban a correr por ali as pequenas. Milagros, cales son as túas inquedanzas de cando empezas a chegar ao instituto? Como recordas aquela etapa? Eras unha nena feliz? Sí. Sí? Sí, claro. O teu pai seguía cantando habaneras? O meu pai seguía cantando habaneras. Como xa dixen antes, cantaba nunha coral que eu iba moitas veces con el. Ibas a escoitalo? Sí, íbamos, bueno, iban a facer actuacións por sitios e eu moitas veces iba con el. Cando estás no instituto te empezas a facer muller, de alguna maneira empezas a ter aspiracións a estudiar algo, a traballar en algo. Cal era a túa ilusión de cara ao teu futuro laboral ou ao teu futuro de vida? Bueno, teño que confesar que non me gustaba estudiar. Non che gustaba estudiar? Non me gustaba estudiar. E a ver, na miña casa había necesidades. O meu pai era un home traballador e miña nai tamén traballaba, e entonces, pues bueno, enseguida botei entre que non me gustaba traballar ou estudiar
entre que a situación na casa pues, tampouco era como para estudiar unha carreira, pois enseguida me botei a traballar. Estudiei mecanografía, un pouco contabilidade. Non tiñas ilusión así por traballar nalgúna cousa sí, que fora distinta sí, que claro, logo fixetes? A miña ilusión, cando era pequena, cando era nena, eu quería ser azafata ou peruquera. O sea, ninguna desas cosas. Terminei unha oficina traballando. E empezas un pouco os primeiros bailes daquela ou non? Cando empezaches a ir as primeiras experiencias? Sí. Empezo nesa época, na época de... Cando estaba traballando na xoguetería. Daquela época era a época de guateques. Que eu non recordo moito, a verdad. Non recordo un no Calvario. E había un baile que se chamaba así, o baile da Florida, que era na Florida, cerca de onde estaba o campo de fútbol. Era unha pequena nave que ali facían bailes e traían conxuntos daquela. Había un conxunto en Vigo que se chamaban Os Santos. Os Santos de Vigo, sí. Milagros, cando estás traballando na empresa de calefaccións e formándote, de repente xa se che ocurre meterte no matrimonio, non? Co? Sí, ali caso, me casei con 24 anos e estando na mesma empresa teño o meu primeiro fillo. Conta a sensación de ter o primeiro fillo. Iso para unha muller é duro. É o máis bonito. É o máis bonito? É o máis bonito que hai. Ter un fillo máis bonito que hai. Como recordas esa sensación de convertirte en nai? Ti que empezaches con temas de responsabilidade tan nova, sentiches tamén que se chegaba unha responsabilidade, non pensabas neso? Eu sempre fui moi responsable, entonces non sei, para min era algo natural. Entonces quizás non teño a sensación de que me viña unha nova responsabilidade. Tiña a sensación de que, bueno, ter un fillo é o máis bonito que podes ter nesta vida. E non tiña a sensación de responsabilidade como tal, de preocupación por la educación. Era algo que viña rodando, que, bueno, se tomaban as cousas según chegaban. Eu sempre as tomei así, sempre tomei a vida según viñan as cousas, así reaccionaba. Milagros coñece de preto o que é unha crise. Co bule-bule da reconversión naval, moitos dos seus compañeiros viron truncados o seu traballo nun sector sempre comprometido e que volve a estar no punto de mira. Pero Milagros é unha persoa loitadora que ten moitas esperanzas e segue pensando que aínda hai moito que facer para conseguir melloras nos asteleiros. E por iso que pelexa, que sigue pelexando polos seus compañeiros. A loita de Milagros é unha loita dura, desapiadada, contra non se sabe que. Unhas veces o sistema económico, que leva as empresas a prescindir dos seus traballadores. Outras, os prexuízos morais que só contemplan un modelo xa obsoleto de familia. Outras, as dificultades para sermos homes e mulleres nun mundo en constante mudanza, a repartírmonos os traballos domésticos e os cuidados dos fillos. Mais Milagros é unha forza establecida, un puntal sobre o que erguerse, un exemplo para os seus compañeiros que tentan salvar unha empresa en ruína. Ese exemplo do carácter de Milagros, o brío e a enerxía da súa forma de ser, ten en fronte as dificultades que agora mesmo están a pasar miles de traballadores. Os problemas para encontrar novo traballo, a estreiteza do momento económico, o apuro por entender cara onde van os novos tempos e cales son as posibilidades reais de xogo.
E, como tantas outras mulleres da súa idade, tócalle tamén o cuidado dos fillos xa crecidos e que tampouco encontran un acolgo laboral no rebumbio da crise. De todo isto falou con Anxo Cavada, tirando do fío dunha vida laboral truncada no mellor. Velaí, por tanto, Milagros Perelló, unha muller na encrucillada. Milagros, mira o que acabo de ler. O paro na eurozona rexistra o seu nivel máis alto en 12 anos. Ti estás no medio desto. Que sintes ti ao estar no paro? Como te levantas polas mañáns sin saber a onde tes que ir ou que facer? Pois me levanto totalmente desorientada, sin saber a que hora me teño que levantar, nin un pouco que teño que facer, como ocupar o tempo, que fago. Salgo a pasear, pois non me apetece moito pasear, porque estoy sola, entonces por las mañanas todo el mundo está ocupado. Porque ti xa empezaches a traballar de moi nova, non? Tes ahora 58 anos, pero arrancache a traballar xa... Eu empecé a traballar aos 15 anos. O sea, que a empresa ti un pouco a bebiches desde que naceu hasta que pechou agora, non? Sí. O sea, senticheste un pouco como unha parte... Sí, porque a empresa naceu como un taller pequeniño no baixo da casa dun dos socios e eu empecé ali a traballar. O sea, fuches vendo como iba medrando, hasta chegar a canta xente traballaba ahora entre auxiliares así, era moita xente, non? En plantilla debíamos de ser, bueno, ahora últimamente éramos 76, pero chegamos a ser casi 100 en plantilla, e logo con auxiliares, xente externa, podemos haber echado entre 200 e 300 personas facilmente traballando en CIES, É unha empresa entón, que... ti, claro, viches un pouco todos eses saltos e fuches vivindo a cousa como túa tamén, non? Claro, é que se empezou de nada, de facer cubiertas para naves, de facer cierres, de facer... Era un taller simple. Empezaron a facer depósitos para calefacción, os bombos das bateas, pouco a pouco. Hasta chegar a facer barcos. Empezaron ca reforma de barcos. Hubo unha época que aquí non había traballo, entonces marcharon para Canarias, para Astilleros Canarias. Ali estuveron 3 anos, moita xente traballando, facendo reformas de barcos, e a partir de aí foi cando empezaron a facer barquiños pequerrechos. O primeiro barco que saliu de Astilleros e Mecíes, que foi unha cousa curiosa, un fallo de logística ou de como se queira chamar, porque se fixo o barco dentro do taller e cando foron a sacalo non salía pola porta. Non che entraba na cabeza que semejante cousa que iba tan ben acabara como acabou. Bueno, houve moitos cambios. Bueno, pero a ilusión de ver como iba medrando non che facía pensar que aquilo puidera de repente esvaecerse, non? O que pasa é que estas empresas así con tantos socios, pois había socios que participaban dentro da empresa, que traballaban dentro da empresa, e outros socios que eran socios capitalistas que non aparecía máis que para coller os socios. Pois sí, así de simple. E cando vai pasando o tempo e, bueno, os fillos medran e todos os fillos queren participar, e aí é cando empezan basicamente os problemas da empresa.
Como viviches sempre a solidaridade cos compañeiros? Todos, ves, cando a veces falase das crisis laborales, a veces se lle bota a culpa aos traballadores. Neste caso, ti estás convencida de que os traballadores fixestes o que sempre tuvestes que facer. Eso teño clarísimo. Os traballadores aquí non tuveron, vamos, nada que ver. Sempre se lle bota a culpa aos traballadores, que si as folgas, que si a productividade. Non digo que ao mellor en certos momentos, bueno, dañen a produción, pero neste caso non foi iso. É máis, os traballadores sempre estuvemos preocupadísimos por seguir funcionando. Para eles as cousas estaban sempre ben. Tiñas unha reunión do comité de empresa, pedíamos explicacións, contas, non sei, todo estaba ben, sempre estaba todo ben, e sabíamos que non era así, pero nunca nos dixeron, hasta o final de todo, hasta que nos dixeron que isto xa non vai. Hasta ese momento todo estaba ben, nunca había problemas. No, isto está todo controlado. Sempre teníamos trabajo, teníamos non sei cuántos proxectos, non había nada, nada. E estamos onde estamos. Milagros, se tes chorado moito. Bueno, algunha lágrima que outra, sí. E non me fales así porque se todo xa e non quero chorar. Esta é a mesa de sobre as cartas. Claro. Cando estábamos pechados dentro, se sentaban aquí, tomábamos café, non sei que, e aquí é onde botades as timbas. A partida para pasar as horas, non? Sí. Porque estuvemos aquí pois un montón de tempo nas instalaciones sin traballar, porque xa non nos pagaban. Entonces, estuvemos parados, sin facer absolutamente nada. Había que ocupar o tempo. E, bueno, as partidas se daban. A que xogabades ao cabrón? Eu non. A ti non xogabas? Eu non xogaba. Pero eles si baixabas a tomar o café e facías o corrillo, os comentarios, e, bueno, aquí eles cas cartas e contando as historias. Cal era a sensación que tiñades cando botabades aquí todo o día? O sea, cal era a sensación que vos viña dentro de mirar todo isto así sin actividade? O silencio, sobre todo, non? Porque aquí tiña que haber sempre ruido e de repente silencio. Pero era un momento de desespero, porque empezabas a ver que nos quedábamos na calle. E era un desgaste diario o ter que vir aquí, o ter que pois eso, ver que non facías nada, era decir, para que vimos aquí xa? Si xa non ten sentido, pero tiñas que estar, non podías marcharte. Era un pouco lamentable. Da man do noso fiandeiro Anxo Cavada adentrámonos na vida dunha persoa que ten moito que contar. Un día máis aprendimos cousas novas e gozamos do arte da conversa. Nos agardámolos a vindeira semana e aquí, o fío do retrato.